pa xenteña boa. Oxe raxo con arroz, nada de patacas fritas, Que sempre andamos igual o arroz, o raxo con... Oxe vamos facelo con arroz aquí, na paella. E ademais, por riba, imos a poñerlle queixo do Cebreiro. Unha virguería, de queixo. Son todas as denominacións de origen que temos de queixo están espectaculares. Pero sí que o Cebreiro ten ese toque tan especial, tan histórico, que é moi bonito. Bueno, non sei se sabedes, non? Pero ese queixo estuvo a piques desaparecer alá polo ano... Fai nada, fai 20 ou 30 anos. Somente o facían 4 mulleres que quedaban por ali, por o Cebreiro, nada máis. Foi a partir de entón, cando empezaron a loitar e demais, e agora se conseguiu unha denominación de origen. Moi orgulloso temos que estar, Era un queixo de reis. Bueno, pero a ver que nos conta o gran Rafa Durán, que é o que sabe destas cousas. E para iso, por onde... Oxe, podíades. Rafa, por onde andas? Pero que quedaría medio como un parvo, non? Buscar o queixo do Cebreiro no Xurés, pois non é. A ver por onde. A ver concretamente onde está. Concretamente, vale? Rafiña, compañeiro, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Castroverde, chef, en Lugo. Porque se queres queixo do Cebreiro, eu veño onde hai un queixo do Cebreiro de categoría, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de queixo, como te cheiran os pés, cámara, de verdade. Pois estou aquí con Carlos, responsable de Santo André, e aquí elaborades queixo do Cebreiro. Sí, levamos elaborando queixo Cebreiro desde o 2010, que tiñamos unha ganadería e decidimos que íbamos a empezar a transformar o leite, e como estamos en zona de OP Cebreiro, pois metémonos ao Cebreiro, sí. Vos tiñades vacas, agora non? Agora non, porque non hai tempo, o sea, non se poden atender as dúas cosas ao tempo, houve que escoller, e decidimos tirar polo queixo e estamos comprando leite a outra gandeiría que está aquí ao lado. De aquí da zona, veciños, sí. Vacas que pastan, porque a min gustame saber de onde sae a materia prima para facer, neste caso, o queixo. Vacas que están facendo aquí no Prado todo o día e dan leite, sí? Vale, ata aí ben. Canto tempo ten que curarse este queixo? Este queixo non ten curación, son ás 12 horas está listo para consumir e para enviar a calquer punto de España. É dicir, está preparado para cociñar o noso chef, Xoanqui, e queixo fresco, pero hai un queixo máis curado tamén do Cebreiro, non? Sí, facemos un curado tamén desde 2015. Facemos un curado que son pezas moito máis grandes de 2 kilos, con unha maduración mínima de 45 días, que está tendo moito éxito porque ademais levou o premio de mellor queixo absoluto de España e todos os anos está levando galardóns entre os mellores queixos. Sí. Caramba. E ten esta forma característica tamén do Cebreiro? Sí, igual que este, só que bastante máis grande bueno, con máis maduración, claro. Que peso ten o que temos aquí diante? 500 gramos, medio kilo. Canto leite se fai falla para facer? Para este queixo de 500 gramos, pois uns 4 litros de leite. 4 litros para 500 gramos? Sí, máis ou menos. Nada menos. Como che gusta a ti comer este queixo? E se tes algunha receita, dima, para darlle ideas ao cociñeiro? O cociñeiro sabe moito máis que a min, pero bueno, este queixo vai moi ben en ensaladas, utilízase tamén para as carnes, porque fonde moi ben, en pizzas. Eu, como máis me gusta, desde logo en ensaladas. Depois está o típico de sempre, o marmelo, que é doce, entón todo que sea doce vaille moi ben. Depois os arandos e todas os frutos silvestres e tal, vaille moi ben tamén. Non sei o meu equipo, creo que sí, hai gañas de merendar, non, compañeiros? Xoanqui, vale o produto, non? Hombre, claro. Xa sabía que sí. Graciñas, Carlos, estaremos atentos a ver que fai Xoanqui. Noraboa, por suposto, e gracias por atendernos. Gracias. Aur, hasta logo, compañeiros. Moitas gracias. Bueno, mira, para aquí non me resistín xa a abrir para poder cheiralo. É unha virguería, é algo que temos que sentirnos moi orgullosos, sobre todo porque é un queixo que ten moitos séculos de historia. Desde logo, o sabor non me extraña, o dos premios. Non me extraña porque hai que probalo. Se non probache, estades perdendo unha das maravillas que ten Galicia. Bueno, comezamos. Mirad unha cousiña. Imos facer o seguinte. Por un lado, vai isto. Isto de aquí. E por outro lado, vai o queixo
que con un garfo imos machucalo nun cunco e imos mesturalo con un pouquiño de cebola crocante. Estos piñóns que vamos a coller aí na tixola e vamos a quentalos un pouquiño, a sacarlle ese arume, non? Un pouquiño de pemento doce, un pouco de ourego e un pouquiño de perexil. Eso machucamos e mesturamos todos estes ingredientes. Antes falaba aquí un compañeiro de que, oye, como te gusta máis o que... Eu estou de acordo. Nunha ensalada, un doce, que queda estupendo. Así, tal e como está, non fai falta nada máis. Pero tamén falaba de unha pizza, non? De metelo un forno e tal, non sei. Si vedes, a idea un pouco coincide. Porque o que imos a facer, unha vez que fagamos a paella, porque imos a facer unha paella, un arroz, máis ben, non me gusta chamarlle paella. O que pasa o elemento onde vamos facer chamase paella. Unha vez que fajamos o arroz e teñamos feito, o que imos a facer é enfornalo. Imos meter un gratín aproximadamente de 2-3 minutos. O que queremos é que se desfaga ese queixo no forno que cubra parte dese arroz co raxo e que deixe así todo o sabor. Non queremos buscar ese color torrado e tostado que vai a desestructurar un pouquiño o queixo, Simplemente que funda un pouco. Eu creo que vos vai encantar a idea. Vinde conmigo. Comezamos rustrindo por este orden. Por este orden. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e o último o caldo. O caldo que vou facer o teño, xo preparei antes, está medio morno, pero quero quente. Cando facemos o arroz, se temos o caldo quente, non corta a cocción, podemos seguir pensando os minutos que se vai seguir facendo o arroz. Se o temos frío, aí cortas a cocción e non podemos volver a contar a cocción hasta que comece outra vez a ferver. Aí perdemos tempo e perdese moita calidade do prato. Así que, o 9, este caldinho de polo para adentro. Aí o temos. Vou botarlle un chisquiño máis de auga para lavar isto. Aí está. O sabor témolo, E vou non baixar. Aí, para estar tranquilos. O 5. Ben, o primeiro, marcar ben a carne. Vou facer aproximadamente esta paella, xa vedes que aquí colle a mellor, aquí colle para 4 persoas, tranquilamente. Eu vou facer o arroz para 2, con 200 gramos de arroz. Vai quedar moi finiña. Eu penso que un lisco destes para cada un, habrá un que dirás deste, non deste, non? A min chejale, con este. Vale. Así, aproximadamente para 2 persoas. Ben, e ben, aí endadiños, vedes? E por que non prendemos xa? Aí está. Aí está. Un chisquiño de aceite. Eso é. E veña, o seguinte. Aí vai. Para 4, bota de 400 gramos. Eu aproximadamente 100 gramos de arroz por per cápita. Eso é o... por persoa é o ideal, vale? E aquí marcamos. Adentro. Vai, que quede ben marcadiño, Ben marcadiño. Ben. Un trapo húmido. Aí está. E aí está. E vou lavar un poquinho as mãos. Vale. Moi ben. Vamos a traballar con este raxiño. Bueno, xa que estou aquí, o que vou facer é, xa que estou aquí pendiente, é torrar os piñóns estes, así os teño xa listo. Teño aquí unha gotiña de auga, prendemos, 1, 2, 3, 4, 5, 7, agora baixo un pouco. E collemos os piñóns,
e para dentro. Aí está. Deixamos por aí para quitalos despois. Culler de pau e 2 garfos. Ben. E ben. Vamos allá. Como me gustan facer os arroces. E dos pratos, cando nos xuntamos, son os máis socorridos e son moi agradecidos, porque traballamos un pouquiño con eles e pensar unha cousa. O dito de, oye, que ven Manolo tamén a comer unha presa de arroz. Xa solucionamos o xantar, eh? Cando traballamos así con estas cousas para facer unha xuntanza de amigos, de familia e tal, de feito, é moi dominguero, non? É moi dominguero o arroz. Uno centrar aquí polo medio e isto uno traballar mellor cos garfos. 7, aquí estou. 6, 5. Ben. Vamos deixar que marque máis, eh? Mira, aí está ben, este está ben. Que quede ben marcadiño por todas as súas caras. Tratamos con cuidadiño a carne. Prodúcese isto é moi interesante, isto que queda aquí no fondo da tixola, vedes ese marronciño moi interesante. De feito, cando facemos arroces podemos facer dúas cousas, mirade. Podemos facer, nós temos caldo, non? Por lo tanto, facemos o arroz rustrido, botamos o arroz e despois engadimos o caldo. Imaginade que non teñamos caldo, non? E digo, que un arroz sin caldo, como facemos? O facemos aquí. Botamos todos os ingredientes. Unha vez que teñamos todos os ingredientes torrados, botamos dúas partes e algo máis, 2 partes e media, por unha de arroz. En este caso, 3 partes, non? Por qué? Porque digamos que a mitade da terceira parte vai evaporarse. Que conseguimos con eso? Reducir esa media parte, pero conseguimos un caldo, con todo isto que temos aquí. Evidentemente, non un caldo de polo que ao mellor levou lentamente 2 horas cocendo e demais, pero vai nos solucionar e vai nos quitar do problema. Imos a conseguir o propio caldo aí. E despois, no último, é cando engadimos o arroz. Xa temos aí o caldo feito, engadimos o arroz e listo. Vale, é outro xeito. Penso que xa o temos feito aquí, eh? Vale. Deixademe unha cousa. Vou facer unha cousa. Levantar o fervor, vou marcar ben a carne e os piñóns, vale? E vémonos agora, no chisco deste ollo. Vale? Bueno, vedes, non? Ao que me refería. Esta é a cor. Vale. Ben. Isto témolo tamén. Os piñóns xa teñen todo a lume. Non fai falta ni mirar para eles. Solamente coa recendo que teñen xa se saben cando están, eh? Que ricos, son caros. Tan caros, van. Pero bueno, cuidado. Tamén este prato merece. Está moi bo. Ese queixo merece todo. Os meus respetos, todo o queixo galego, pero este concretamente máis. Ben, agora, imos cun dente de allo. Oye, como un rostriches ao allo, porque queimase moito, con un dente é bon. Un vaime chegar. E despois o allo porro. Pensade que despois leva unha cocción de aproximadamente 18 minutos do arroz, por lo tanto vai estar feito. Entón tampouco quero que torre demasiado. Non queremos esa acidez. Vale? Deixamos isto, metemos por aquí. Ahora, o alliño. Aí está. Aí picadiño. Eso é. Deixamos aquí. E aquí, este vai en así. En aros. Aí. Moi rico. Queredes botarlle unha cebola? Pareceme ben. Queredes un anaquiño de pemento, queredes tamén con el para dentro? Pareceme ben. Pareceme ben. Truquiño. Queredes botarlle un anaquiño así de chourizo en liscos?
en vez do o pemento e tal, no queixo, e botamos aí un medio chouriciño de niscos. Medio, non dá moito sabor. Estou botando un ollo aí para que non se me queime os está que se come así só. Comese así. Vale. Moi ben. Adentro. O caldo teño fervendo xa, vou no pajar. Off. Non quero que evapore máis. Adentro, e o allo igual. Aí vai. E agora remexemos isto un pouquiño e que coña que deixa aí o sabor. Para arriba. Que rico. Que pena, que ben hule xa isto. O allo porro moi rico, moi polivalente tamén na cociña, para moito vale, moito sabor nos dá, Xa non hai horta, Xa non hai horta en Galicia. En donde non teñamos, se vas pola sorte, xa ves un par de rejos aí de allo porro, como ten que ser. Están as cebolas, os alliños, pero o porro tamén plantas. Listo, non o vou facer máis. Que ben hule, compañeiros e compañeiras. Que contento estou. Tomate concentrado. Que non tedes con tomate concentrado? Tomate relado. Que hai que facer? Concentrar un pouquinho máis. Deixa ver que evapore. Que evapore a auga que teño o tomate. E listo. Un tomate frito que teñades aí tamén aberto, que teñades que fixéchedes onte, vos sobrou esa media cunca de tomate frito tamén. Dai un toque moi guai. Eu agora xa o sabedes, xa o fixemos algunha vez. Tamén os tomates secos eses. Uau, que ricos. Para cociñar son estupendos tamén. Moi ben. Bueno, védelo chollo, non? Seguimos. Un chisquiño desa erva que nos gusta, o grego. Non queres botar ninguna? Non. Neste caso, un pouco de tomiño. E agora o que facemos é o arroz. Aí está. Fora, damoslle unha voltiña e para dentro co caldo. Que o temos quente. Repito, para dúas. Queda diferente o arroz cando facemos unha soa capiña de arroz, como é o caso, ou cando facemos arroz así para dúas persoas, inda que vos parezca moita esplanada aquí. Queda moi ben, facerme caso. Vale. Botelle un pouquiño de auga a este caldo, porque pensei que o mellor non me iba a chegar, vai me chegar, o que teño que facer é correxilo de sal. Non botamos nada de sal aínda, Nada. Vou botar agora un xisquiño e despois remato con outro pouco. Aí está. Aí está. Repartimos así ben. E imos a poñernos co queixo. Vinde para aquí. Collemos un cunco. Queixo, vou usar a metade deste. Ben, para facilitar, o que imos a facer é así, cortamos en anacos. Joder, en ensalada, mi madriña querida. Que rico, que ten toda a razón. Non vos lembra o queso feta este que se facía e que a textura, polo menos sí que é moi parecida. Para facer os bocatas e iso, que é unha ensalada que pega moi ben.
que ben. Vale. Vou baixar un pouquiño, 5, aí está. Machucamos. Bueno, vedes, imos desfacendo así. Eso é. E agora, o que imos a meterlle é meterlle un pouquiño xa de por sí, así. Oh, que rico. Que rico, leite de vaca, eh? Moi bo. Seguimos dándolle e agora cando metemos o resto dos ingredientes mesturamos e vai a ser o último intre un golpe de forno o que vai ter a culpa de que subamos un arroz con un raxiño de porco deste nivel a este nivel. A cando poñamos diente e digo, uah, isto que é? E cando probamos, uah, máis aínda, eh? Vale, témolo desfeitiño, vedes? Vale, agora que temos xa todo aquí desfeito... Hola, veciño! Oh, Isa, canto tempo sin verte? Que tal? Que faz? 24 horas, polo menos. Patacas, outra vez? Aquí, non, hoxe arroz. Ai, moi ben, un arroz. Hoxe un arrociño, sí. Rico, Moi ben, Rico. Pois Con un daquela- queixo do febreiro. Deixe meter... Estupendo, oi, estupendo. Home, Mira, cousa rica. e gastáchelo todo xa usaches todo aquí? O arroz? Sí. Non, muller. Ai, daquelas tes máis, oiches, mira, Teño máis, teño aí. o outro día conteiche un chiste, e hoxe dábache un truco de beleza oriental, o que usan as loas orientais, por iso teñen ese cutis estupendo. Oriental, con arroz. A máis eu tamén, sí, con arroz Saben estás moito, máis. saben moito, sí, aí, aí. Pois, Os espera orientais aí. do arroz saben moito, eh? Mira, para aí, aquí está. Xa che coñece a despensa, oiches? É unha cebola torrada. Se che coñece a despensa. Non, a despensa, coñeces a cafetera, coñeces, pero vamos, non déxame de tonto min agora. Ceboliña torrada, esta mercase así, eh? Sabes, se non a tedes tampouco pasa nada, pero subo sabor. Pois mira, Que vas facer? A ver, contame. A ver, eu vou... Truco de beleza, que conste que a mí non me fai falta en eses cousiños. No, nin a mí, nin a mí. Sí, xo Pero sei. sempre veñen moi ben, mira. Cun pouquiño arroz, eu cando fajo arroz lavo sempre. Entendes? Ajá. Sempre. E daquela que a auja esta de lavar o arroz, ti que faz, tírala. Oh, bueno, no esterco, bota aí para o esterco, non? Bueno, pois eu, non, que a aujiña de lavar o arroz, aquí mismo, xa verás. Que fastía aproveitas, Unha non? mascarilla facial, pa cara. Ca aujiña do arroz. Unha mascarilla facial. Nunca tal cousa biches, oiches? Non, oh. Pois xa verás que ben queda. Isto é boísimo, mira. Ourego. Oureo, porque despois do verán, pa esas manchiñas do Mi sol. madriña querida, pero vas a poñer eso na cara. O arroz. Non, o arroz non, vou poñer a auja. Mira, isto A ver o agora, que faz. con algodón, pódelo mollar aquí nesta aujiña e pasar pola cara. Pero, Cemento 12. se tes un que, un papel de cociña? Teño papel de cociña. Mesmo? Aí, nese caixón hai. Pois mira, aquí está. Aí tes, ves? Pois vouche facer unha mascarilla das modernas de tisú. Desas que pos pola na cara, como un fantasma. De tisú. Está moito lle gustan. Ti non tes unha nena? Teño, pero a ver se non me caen nestas paxaradas. Bueno, non, perdón. Ai, non, pois a miña moito lle gustan estas cousas. Mira, Pei, tes que facelo o buratiño do nariz. Bueno, empeza a gustarme a idea. Xa empezamos a ben. Empezamos a gustar, Isa. Mola. Home, isto tela entretenida, un anaco. E mira, oiches. Por iso pasan ben. A ver, que se me resisten uns ollos. Hai que ter os ollos. Mete logo. así, raca para ver, cago. Aí o tes. Ves, empeza Quedaron un pouco separados. Claro. A boca non? Nos beizos tamén se pon a mascarilla? Non, nos beizos non tampouco. Imoslle facer aquí outra rajiña así para quitar os labios. Vale. E agora este papel de cociña metémolo na auguiña. Oiches, estes trucos de beleza dou no seu nas miñas redes sociais sempre. Ai, sí, que chamase desde- Isa Stropis. Algo así, non é? Isa Shopaholic. Isa Shopaholic. O nome non é moi Que duche moi cabeza, adecuado a nin vez moi aliviada. doado. Shopaholic. Mira, quedou unha cabeza Isa descansada o día que Shopaholic. puxen o nome. Pero bueno, teso o galego mola. Teño o galego mola, Ese mola de verdade. O galego Mira mola. pa aí. Hashtag o galego mola. E agora ábrelo e polo na cariña. Esta é unha mascarilla facial. Mira, eu non o vou poñer, eu levo lentes. Ten moitos antioxidantes. Por que che parece que ten as de Oriente así? Mira pa aí. É por eso. Ten moitos antioxidantes e sirve para as manchiñas da cara despois do brán. Vai estupendamente esta hoja de arroz. Vale. Non te acostarás sin saber unha cosa máis. No, Mira pa aí, meu no. fillo, mira. A ver,
Anda, carallo. Tómalle. E pola así? Pola así. E tens que estar así un anaquiño. Ahora marcho para casa e vou para o sofá. E así resulta que somos máis guapos. Aquí sí. Ah, que sí? Sí. Pero vai moi ben. Bueno, a ti veiche ben, eh? A mí vaime ben, verdad? E eu noto a belleza que sube. Ala, pois deixo todo isto Sí, aquí. déxate. Xa te vas? Eu marcho, ahora teño que estar 10 minutinhos así, 15. Que vale, veña. E ti quedas Oye, co arroz? non asustes a xente, Non, pola rúa. xa vai por aí Mima, dereita miña para casa. querida. Oye, que ben vin as mascarillas agora. Adeu. Que xa pasan as mascarillas. Ponte unha mascarilla, non vai a ser. Mi madriña querida, la vai. Chao. Bueno, pois é o que hai. Mañan poño eu, polo carallo rebo poñer eu eso na cara. Todo aí, será que non teño cousa... En tal caso, un anaco de touciño para cheirar, ben. Bueno, mirade, o único que teño que facer agora é rematar que se faga o arroz. Cando falten 2 minutos, vou botar isto por riba e o forno. Vémonos agora, no chisco deste ollo. É moito, rapaza, É moito. Vale. Témolo, biche? Non fixemos nada máis. Aquí mesturamos e deixamos así. Vamos caendo. Bueno, esta mestura vai agora para este arroz, pero cuidado nunha pasta tamén, Ou cuidado nunha torrada. Facemos unha torrada, metemos no forno a gratinar e cuidadiño. Repartimos así, dun xeito un pouco irregular. Así. Teño o forno a 200 graus. Xa prendido. Fáltalle o arroz eses 3 minutiños, non falta nada máis. Listo, non lle vou a poñer máis, Isto jarda para min, foi para meu tupper. Para a miña merenda. Vinde comigo. Imos aló. Vinde por aquí. Viva o queixo do Cebreiro! Encántame. Vai, Aí vai. Lembrade de medir a paella antes de facer se podes facer. Se non vai nunha tixola, Ou nunha tarteira. Isto aproximadamente 3 a 5 minutos. Despois vos digo o tempo exacto. Para vos, o chisco deste ollo. Agora. Hoxe temos un queixo digno de reis. Nunha paella rostrimos o raxo, o allo porro, o allo, o tomiño e o tomate concentrado. Incorporamos o arroz e o caldo e deixamos cocer uns 15 minutos. Nun cunco mesturamos o queixo desfeito cos piñóns torrados, o orego, o pemento e o perexín. Incorporamos a mestura do queixo ao arroz. Enfornamos a 200 graus durante 4 minutos e empratamos e listo para comer. Bueno, un queixo casi en fresco, con un pouquiño de mel e 2 noces, quedamos. Agora, para divertirse con el, traballar un pouquiño, como que fixemos agora, sacamos uns pratazos. Arroz, queixo do Cebreiro e 4 raxos así que temos por aquí, un raxo, punto, nada máis. Non me digades que non é sinxelo e temos un prato de primeira categoría. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao. Ñam.